Gracias, presidente. Boa tarde a todas e a todos os que estamos aquí agora. Eu sigo insistindo, hai que ten disestións pesadas, vai haber que falar aquí coa cafetería, que poñan un menú de mellor disestión, porque, dende logo, sempre que empezo pleno pola tarde, dá auténtica pena. Ben, o Servicio Público de Emprego Estatal abonou en prestacións por desemprego en Galiza o pasado ano 1.091,5 millóns de euros, o que supón 248,2 millóns de euros menos que en 2014, un recorte do 18,54. En decembro, só 49,2 das persoas desempregadas en Galiza recibiron algunha prestación. Cada vez son menos as persoas que perciben prestacións contributivas. En decembro, por exemplo, das 112.624 persoas desempregadas galegas que cobraron algunha paga, só 47.456 recibían unha de tipo contributivo. É dicir, só 49,2 das persoas desempregadas cobrou unha prestación no mes de decembro e destes só 42% cobraron unha prestación contributiva. O resto, o 50,8% das persoas desempregadas ou non percibiron ningún ingreso ou percibiron unha prestación de tipo asistencial que rondan os 400 euros. Pero o número de persoas desempregadas que reciben algún tipo de prestación sigue reduciéndose. O pasado mes de abril, só 46,9% das persoas desempregadas ingresaron algún tipo de axuda en Galiza, a tasa máis baixa desde que se registran datos do paro. Pero, ademais de baixar o número de perceptores, tamén caeu a cuantía media desas prestacións nun 4%. En xullo de 2012, a cuantía das prestacións pasou do 60% da base reguladora a partir do sétimo mes ao 50%. En setembro de 2013, o Banco de España publicaba no seu boletín económico coas primeiras conclusións sobre a reforma laboral de 2012, indicando que unha evolución á baixa dos salarios onde máis se nota a influencia da reforma. No abaratamento do despedimento, máis poder negociador para as empresas fronte a representación sindical e medidas de flexibilidade interna. É dicir, o Banco de España se adiantaba o que despois o ministro en funcións, Margallo, recoñece que se pasaron 4 povos coa austeridade e fundamentalmente coa clase traballadora. O Banco de España admite, pois, que a reforma laboral de 2012, acometida polo goberno de Mariano Rajoy, serviu fundamentalmente para facilitar que os salarios perdan o seu valor adquisitivo ou incluso baixen coa desculpa de que dita medida ia mellorar a contratación de man de obra por parte das empresas. Sin embargo, os expertos do Banco de España admiten que siga a destruirse emprego a pesar de que seguen baixando os salarios. Non ve incidencia alguna da reforma no fomento da contratación indefinida. Polo tanto, ese gran obxectivo da reforma laboral do Partido Popular, que era precarizar o traballo para crear moitos postos de traballo, non serviu, se precarizou o traballo, pero se sigue destruindo postos de traballo. A temporalidade e a precariedade son elementos ausentes no discurso do goberno, tanto do Estado como do galego, que pretenden esquivar o problema mediante manipulacións da linguaxe. Contrato indefinido de apoios emprendedores, é dicir, miseria para aqueles traballadores e traballadoras que non topan traballo. Subvencións a proxectos empresariais innovadores, é dicir, nada. Oportunidades de emprego, formación non estranxeiro, é dicir, emigración. Unha reforma laboral que pretendeu a creación de emprego incentivando empregos en dereitos. Hoxe, a precariedade xa non é unha característica dos contratos temporais, senón que se ten estendido aos contratos indefinidos. Lonxe de xerar emprego, a extensión da precariedade laboral en todas as súas manifestacións conduce a unha maior sinestralidade laboral, a unha rebaixa constante de salarios e dereitos laborais, a menor acceso á formación, a cuasi imposibilidade de obter a tutela sindical e a representación colectiva fronte á empresa. Traballo precario, despedimentos baratos, desemprego de longa duración, falta de prestacións, emigración, pobreza laboral. Ese é o escenario que o Partido Popular deixa no mundo laboral. Apoyaremos esta moción, pero moito nos tememos que o Partido Popular volverá a condenar a clase traballadora á pobreza e á falta de dereitos.
A maior agresión da historia a clase traballadora alevou o Partido Popular no ano 2012 destruindo todos os dereitos conquistados pola clase traballadora, pelexiados, dereitos que costaron vidas, que costaron prisións e que costou moita represión. Vostedes condenaron a clase traballadora, a vida que ten agora, a ser traballadores e traballadoras pobres. Polo tanto, entendemos que votarán en contra desta moción porque a política laboral do Partido Popular os retrata. Todo o seu interés está en subvencionar as empresas, subvencionar a contratación das empresas, non para que creen emprego de calidade, non para que creen emprego estable, sino para que sigan creando emprego precario, emprego temporal, nunhas condicións que a Xunta é a primeira en dar exemplo coas contratacións que fai de contratos lixo, indecentes para calquera administración. Nada máis. Gracias, señora Martínez.